Bon día a todos. Vamos cos relatorios destas cuartas jornadas de recuperación da memoria histórica que levan por título 35 anos do voto femenino, 1933-2008. Comezamos as xoves. Tivemos aquí a oportunidade de que Emilio Grandío os xoves nos falara de as eleccións de novembro de 1933, mito e realidade, foi o título da conferencia, da charla. Onte a noite tivemos a oportunidade de contar con Carmen Domingo, que o seu relatorio versaba sobre o voto da muller nas eleccións da Segunda República. E hoxe, de mañá, imos celebrar a mesa redonda Muller e Política na Galicia de 1933. Para iso, contamos con tres persoas. Con Eliseo Fernández, que é diplomado de Bibliotecomanía e Documentación, especializado no estudo do movimento obreiro anarquista, autor xunto a Dionisio Pereira do anarquismo na Galicia 1870-1970, apuntes para unha enciclopedia 2004 e o movimento libertario de Galicia. Tamén contamos con Carlos Pereira, historiador do Concello de Culleredo, ten numerosos estudos sobre a Segunda República e relacións femeninas republicanas, é autor de Germinal, Centro de Estudios Sociais, Cultura Obreira na Coruña, República e Republicanos en Galicia. E con Emilio Grandío, profesor titular de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, especializado no estudo dos anos da Segunda República de Guerra Civil en Galicia e autor de Las orígenes de la derecha gallega, La cera en Galicia e Caciquismo e eleccións na Galicia da Segunda República. Ben, pois, isto é o que vai dar de si hoxe. Xa pola tarde, aproveito por decir que pola tarde, ás 5 da tarde, remataremos estas jornadas coa presencia de Carmen Blanco, que nos falará sobre muller e represión na Galicia da Guerra Civil, e xa, para darlle o remate final, contaremos coa presencia do cantautor galego Tino Bar. Ben, a Asociación Cultura Aberta é que organiza estas jornadas xa por cuarto ano consecutivo, e coa colaboración, neste caso, co patrocinio do Ministerio da Presidencia do Goberno do Estado e coa patrocinio da Consellería de Cultura e Deporte da Xunta de Galicia e da Diputación Provincial, e a colaboración do Concello de Carral. Pretendemos, iso dixen todos estes días, que coñezamos esa parte da historia que aínda falta por coñecer, que non está nin nos libros de textos, nin, durante 40 anos se intentou ocultar, e aínda agora tampouco se lle dá excesiva publicidade. Estáse agora porque dende o Goberno Central estáse facendo un esforzo para a recuperación da memoria, unha lei de recuperación da memoria, unha lei que agora está máis en boga estes días porque Baltasar Garzón, como sabedes, está atacando duramente esa cuestión, intentando facer exhumación de cadáveres, etc. Hai, digamos que, unha clara aposta por recuperar esa memoria, non? Unha clara aposta que, lógicamente, tamén hai outras persoas que non entenden así. De certo, hai opinións, incluso nos jornais, que din que non se debería tocar nada desta historia, e hai xente que pensa distinto. Nós pensamos que sí, que a historia é para coñecer, para recuperar, para falar dela, e que, iso nos sirva, ao mellor, para non repetila, e para coñecela, basicamente. Sin máis, eu xa vos deixo con estas tres persoas, con estas tres homens da historia e do coñecemento, nesa mesa redonda que é Muller e Política na Galicia de 1933. Digamos que todos tedes por aí un xornal que é a opinión que podedes levar, porque é unha deferencia que vos dá Cultura Aberta, e que é porque nun apartado da opinión hai un artigo do que hoxe vai pasar aquí, non?
das cuartas jornadas. Nada máis, e, bueno, antes de nada, despois, xa imos estar, darles grazas aos tres por estar aquí e por aportar os seus conhecimentos. Moitas gracias. Ben, empeza entón Eliseo Fernández. Ben, a parte que por tocar, digamos que é a miña especialidade, que me ven a protagonismo da muller no momento obreiro, que é unha parte que creo que é importante. Cando falamos de protagonismo da muller no momento obreiro, o primeiro que hai que constatar é o gran desequilibrio que hai entre o protagonismo realmente social que ten a muller e, sin embargo, o pouco protagonismo público, a pouca visibilidade da muller no momento obreiro en xeral na sociedade. Digamos que hai que sinalar que a muller tiña unha importancia fundamental no mundo do traballo, sobre todo no traballo rural, polo tema da migración, ao marchar a maior parte dos homens para fora, moitas familias eran monoparentais e estaban, digamos, levadas adiante por as mulleres. Había, ademais, moitas mulleres traballando en algunhas das industrias máis importantes, como era, por exemplo, unha das que se considera pioneira na industrialización galega, que era a industria conserveira, e hai toda unha serie de datos que fan que a muller tivera certa importancia. Aquí, por exemplo, na Lisbarra da Coruña, había moitísimas fábricas nas cais a presencia da muller era mayoritaria. A fábrica de tabacos, que chegou a ter case 2.000 traballadoras, despois a fábrica de tecidos de Primera Coruñesa, que tamén tiña tamén outra empresa, tamén a fábrica de cerillas, e tamén, en xeral, todo o mundo do mar tiña unha elevada cantidad de mulleres traballando en todas as industrias auxiliares, tanto como pescantinas, como empacadoras, como releiras, e moitísima xente traballando nestas industrias. O traballo feminino tiña unhas características especiais, diferenciadas do traballo masculino, que era sobre todo a discontinuidade, como sobre todo no mundo do mar había certa sazonalidade, na medida que cando había peixe e cando había mareas era cando se traballaba tanto os homens como as mulleres. O tema de traballo a peza, por peza, de estajo, tamén era outra característica no mundo do traballo nas tecedeiras e outros traballos, pois se traballaba digamos, segundo a cantidade de material que se fora facendo, non? Había, ademais, unha discriminación salarial bastante forte. Para o mesmo traballo, homens e mulleres cobraban distintos salarios, e despois tamén había outros sectores que eran especificamente femeninos, como era o traballo do fogar, digamos, o traballo doméstico en casas, como as costureiras tamén que traballaban en casas, e outros sectores. Por eses motivos, un pouco por estas especificidades, a integración da muller no momento obreiro foi lenta e foi bastante dificultosa. Primeiro porque había un certo illamento das mulleres que traballaban en casas particulares que eran como modistas, costureiras, palilleiras, traballadoras do servicio doméstico. Despois porque había segmentación e había unha falta de homoxeneidade do colectivo, a non ser en casos específicos, como a fábrica de tabacos. Na maior parte das empresas había moita diferencia, había moitos traballos distintos, con horarios distintos, con, digamos, con un montón de diferentes entregas que facían, por non haber unha problemática común, fora difícil organizar as mulleres sindicalmente. Despois había factores culturais e sociais, como era o baixo nivel cultural, que impedía que a muller tomara mellor conciencia da súa situación laboral e das posibilidades de cambiarla, e tamén a influencia conservadora da Igrexa, que xa se vai sinalando como un factor importante de retardo na incorporación da muller á vida social. Sin embargo, a pesar desto, en que o proletariado femenino organizouse máis tarde que o masculino, pouco a pouco foi formando esa organización. As primeiras sociedades son dos comezos do século, pero son moi poucas, e a medida que vai avanzando o século, na década dos 10, é cando se vai producindo a creación de sociedades obreiras femeninas. Estas sociedades se fundan, digamos, por homes, fundadas por homes, pero a maior parte das mulleres que traballan aí son mulleres. E digamos que o momento un pouco forte no que se produce esa creación de sociedades nos anos da Primeira Guerra Mundial,
porque hai unha época de carestía dos alimentos, das subsistencias, e se producen toda unha serie de motins en mercados, en povos pequenos, ou en unha cidade, nos que se protesta por esa carestía dos alimentos, que viña un pouco de que esos alimentos se vendían aos países que estaban en conflito con un beneficio bastante forte. Os mercados se desabastecían, entón as mulleres cando iban ali, pois querían que o prezo se incrementara notablemente, participan, digamos, en protestas, primeiro espontáneas, depois quizás algo máis organizadas, e incluso en contacto con o movimento obreiro, e son as grandes protagonistas destes, digamos, eses motivos que hai en toda a xeografía galega, e que ademais que son bastante virtuosos, non? En na zona de Sedes, en Ferrol, un destes motivos que houve máis de 8 mortos, parece que foron, tamén houve outros motivos en Ferrol, con mortos, e gran parte dos mortos foran eran mulleres. E iso tamén é algo importante, contrastar ese, digamos, ese falta de protagonismo público e social da muller no movimento obreiro, e, sen embargo, ao final, digamos que sí que ten un protagonismo virtuoso, digamos que se converten en víctimas, neste motín, por exemplo, da represión das forzas do orde público. E hai que un pouco volver atrás ao ano de 1901, cando tamén hai unha folga dos consumos na Coruña, e nesa folga tamén hai unha represión bastante forte e tamén boa parte das víctimas son mulleres. Entón hai un contraste que penso que é interesante. Na zona da Coruña, os lugares onde primeiro houve organización foron a fábrica de tabaco, primeiro foron as Xastras, que organizou José Sanjurjo, que era un militante anarquista. Despois hai unha organización bastante forte xa das tabaqueiras, dentro de 1916, primeiro na Unión Tabacalera, que era de signo máis ben socialista, despois xurde outra sociedade que é a Nova Aurora, xa de carácter anarquista. Ainda que, bueno, a mayoritaria foi case sempre a Unión Tabacalera. Esa, digamos que ao falar da integración da muller nas organizacións sindicais, hai que falar un pouco do que xa vos comentei antes, que a organización se produce un pouco a raíz da actividade de homens que se dirixen ás mulleres para organizalas sindicalmente. Sanjurjo nas Xastras, por exemplo, na Coruña, o Chacón, Chacón nas tabaqueiras coruñesas. Eso, en principio, é importante porque as leva a militar sindicalmente, mas, sin embargo, tamén un freo para que estas mulleres asuman responsabilidade e cheguen digamos, a dirixir ou a ser protagonistas destas sociedades obreiras femininas. Son sociedades obreiras que están máis ou menos tuteladas, nas cais a maioría das traballadoras son mulleres, mas, sin embargo, boa parte dos dirixentes, os cargos máis importantes dos sindicatos son homens. Digamos que, excepcionalmente, houve mulleres que un pouco pasaron un pouco eses límites que había socialmente de limitación ao seu protagonismo e conseguiron, digamos, facerse visibles. Hai que falar, por exemplo, de María Fraguela, que era unha muller ferrolana que xa en 1913 forma un grupo anarquista femenino que se chama La Antorcha. Hai que falar tamén de Josefina Neira, tamén en Ferrol, unha muller organizadora dos grupos femeninos socialistas que ten intervención en mítins nestas alturas da década dos 10. E temos tamén despois dúas mulleres coruñesas que son Josefa López, unha tabaqueira que foi a única muller que participou no Congreso da CNT de 1919, a única muller de todo o Estado que participou, e a Belina Fernández, que tamén participa en varios mítins, tanto na década dos 10 como na década dos 20. O parón que hai en todo o movimento sindical, despois da ditadura de Primo de Rivera, pois fai que cando chega a Segunda República, pois empeza a resurgir ese momento e, digamos que xa hai un incremento moi forte do movimento sindical e, digamos, as situacións son distintas. A través de todo o tempo da Segunda República, o sindicalismo, digamos que con altibaixos, pero sempre vai unha liña ascendente, non? Cada vez máis se implanta máis xeográficamente. Se ao principio, por exemplo, a principios do século, o sindicalismo estaba implantado basicamente nas cidades galegas e en alguma vila, sen embargo, na Segunda República cada vez máis vai chegando aos ámbitos rurais máis recónditos,
vai incrementando tamén o seu número de afiliados e tamén vai incorporando, digamos, as mulleres ao aumento sindical. Cada vez máis hai máis sociedades especificamente femininas e cada vez máis tamén as mulleres comezan a tomar protagonismo nestas sociedades, a ser directivas destes sindicatos e empeza a haber sindicatos nos que xa non existe esa tutela da que vos falei anteriormente. A conflictividade feminina, digamos especificamente feminina, no tempo da Segunda República, podes decir que foi maior a conflictividade social ou laboral masculina. Sin embargo, houve algúns sectores nos que sí que houve unha conflictividade importante. Nos anos, sobre todo no comezo da época republicana, que é a época, digamos, de máis dinamismo no mundo laboral, pois hai algunhas folgas no sector das traballadoras do textil da Coruña, as cerilleiras, que, digamos, o que están elas traballando era para conseguir algunhas melloras que en todo este tempo da ditadura de Primo de Rivera pois estaban, digamos, paralizadas. Os condicións de traballo dependían da boa vontade dos patróns das fábricas nas que traballaban e non había un movimento sindical que pudera poñer unhas condicións un pouco mellores. Entón, ese, digamos, atraso, elas tentaron recuperar nestes primeiros tempos para mellorar en algo a súa condición de traballo. Tamén no sector do mundo do mar hai un protagonismo bastante forte das mulleres e hai conflictividade tanto nas traballadoras do mar de Vigo e Marín, as empacadoras, as pescantinas de Cariño, Ribeira, Oceleiro, xa na última época da República, tamén traballan para conseguir esas mellores que realmente antes nunca obtiveron. E tamén as descargadoras de Coruña e Ferrol son sectores nos que hai unha boa parte de traballo femenino, mas un traballo moi duro. As descargadoras, por exemplo, de carbón, eran mulleres, levaban os capazos cheos de carbón na descarga dos barcos. Tamén as mulleres, por exemplo, de Cariño, tamén iban a buscar a pé aos barcos metidas na auga hasta máis da cintura a descargar os barcos. Era un traballo moi forte e no cal eles intentaban un pouco conseguir algunhas melloras que foran un pouco permanentes, non? Sin embargo, iso contrasta en parte coa situación na fábrica de tabacos, na cal hai unha relativa tranquilidade. Hai dous feitos que explican un pouco esa situación. A fábrica de tabacos era unha empresa que levaba unha política moi paternalista con respecto ás traballadoras, que había tamén, lle daba unha serie de seguros, de ventaxas con respecto a outras traballadoras, o cal facía que o traballo na fábrica de tabacos en certa medida fora privilexiado. Ademais, tamén daba un pouco certa esperanza de permanencia familiar na empresa, na medida en que as fillas e netas das traballadoras da fábrica de tabacos podían acceder ao emprego. Entón, digamos que iso facía que as traballadoras da fábrica de tabacos, ainda que tamén tiveron as súas reivindicacións, pois non fixeran mellor coa forza que se fixo noutros sectores. Outro factor tamén era que, digamos, a fábrica de tabacos estaba a forza sindical mayoritaria era a Unión Tabacalera, que levaba unha liña máis moderada con respecto a que puido levar o sindicato Nova Aurora, que pertencía a CNT, pero que era minoritario. O grande conflito que hai con respecto ao traballo da muller se produce en 1932, cando se implanta o seguro de maternidade. O seguro de maternidade é un subsidio que se pagaba aos mulleres cando, digo que agora, cando estaban embarazadas e tiñan fillos. O que pasa é que os sindicatos da CNT se poñen a esta medida. Porque, digamos que eles querían que toda a cotización a fixera o patrón, que non houbera unha cotización das mulleres, porque ao ser os seus salarios moi baixos, esa cotización significaba unha perda de salario bastante forte. E ademais, porque, como tamén se traballaba con moita discontinuidade, había épocas que non había traballo, cando as mulleres estaban sen traballar, o patrón cotizaba por elas, pero cando se reincorporaban, se lle cobraban a muller as cotas atrasadas que debía, e a veces casi o soldo quedaba en nada. Cando se incorporaba, do salario dese mes, se lle descontaban todas as cotizacións atrasadas e entón perdía, digamos, boa parte dese salario e iso creaba un descontento moi forte. Entón a CNT asume esas inquedanzas a través das traballadoras femininas, se convoca unha asamblea na Coruña que se discute este tema e se decide comprar unha folga xeral. Unha folga xeral que dura 3 días e que foi ademais bastante forte
tivo incidentes de violencia moi importantes. Esa violencia estivo por parte dos homes e das mulleres que querían impedir o traballo dos que non estaban de acordo a folga, e basicamente os traballadores máis vencelados a UGT, que estaban en contra da folga, porque ao final estaban no goberno do Estado e eles eran en parte patrocinadores do seguro de enfermidade, e tamén había que non seguía a folga que eran traballadores sin sindicar ou con pouca conciencia social. Ademais, é unha época na que a República intenta tamén marcar unha especie de orden, intenta, desde o aparello do Estado, controlar o movimento obreiro e leválo por as súas reivindicacións por un terreo de tranquilidade, e neste caso se utiliza a forza pública con bastante forza. Incluso se chega a Coruña o cañoneiro Dacio para apoiar as forzas do público, e o incidente máis forte ten lugar o segundo día de folga, cando unha multitude se concentrou ás portas da fábrica de tabacos, empezaron a tirar pedras contra as traballadoras que romperan a folga, e a forza do público intervén, fai disparos e fire gravemente a 2 homes, un dos cais morreu posteriormente. Xa, seguindo un pouco no tempo, se ve que ese maior protagonismo da muller no sindicalismo tamén se convirte en un protagonismo real e unha visibilidade moitísimo maior da muller no mundo sindical. Xa hai na prensa artigos asinados por mulleres, algo que ata o momento era moi raro. Hai oradoras femininas, dos cais primeiro ven de fora, como Rosario Dolcet, unha propagandista catalana da CNT. No ano 35 está aquí Federica Monsen, unha muller que foi famosa por ser a ministra no tempo da República, militante da CNT. Xa, hai mítines especificamente para mulleres, os que, se dirixen ao público femenino, e cada vez máis a participación das mulleres é moitísimo maior. Nese sentido, cumpre sinalar aquí na zona da Coruña a actividade dun pequeno grupo de mulleres que rematarán formando o grupo de mulleres libres, entre as quais está Sebastiana Vitales, que é unha aragonesa que estivera emigrada en Estados Unidos, onde conheceu ao que foi seu compañeiro, Francisco Bayón. Retornaron na Segunda República nesa época de mitin, sobre todo no ano 34-35, por toda a xeografía galega, levando un pouco a voz das participacións femeninas. Laura López foi outra das integrantes deste grupo que tivo moita importancia. Cada vez máis se confirma esa presencia en directivas de sindicatos. Tamén hai unha integración cada vez máis forte nas organizacións juvenis, Juventudes Socialistas ou Juventudes Libertarias, teñen un porcentaxe de mulleres moito maior do que tiñan, por exemplo, grupos anarquistas ou grupos xa ao Partido Socialista, nos cais a presencia da muller seguía sendo ainda minoritaria. Un camiño que non está exento de problemas, segue habendo un pouco de machismo, incluso por parte dos militantes sindicais homes, pero, sin embargo, cada vez hai máis integración, cada vez hai un maior protagonismo, e, ese desequilibrio que se constata entre a importancia da muller no mundo social, no mundo do traballo, pois cada vez ten máis protagonismo público. Que a balanza cada vez está máis equilibrada. Sin embargo, ese camiño para un maior equilibrio se viu rachado no ano 36, e despois, hai un retroceso bastante forte na situación das mulleres en xeral, pero tamén ademais hai unha traxedia, para moitísimas mulleres que viven a empeorar a súa situación por ser víctimas da represión, tanto elas directamente, tanto, coa represión que padeceron os seus homens, os seus fillos, todas as familias en xeral, e tamén porque esa represión, o exilio, a guerrilla, o agachamento, todo fixo que unha vez máis na muller recaera, outra vez todo ese esforzo de levar moitísimas casas adiante, de incluso manter a homes que estaban agachados, de manter a homes que estaban entón, que foi, nese sentido, unha doble víctima da represión que se produciu a partir de 1976. Ese camiño despois no equilibrio dese protagonismo
social e público pois, se retomaría xa moitísimos anos despois. Bueno, agora agradecemos a Eliseo a intervención e agora toca a mí falar un pouco das mulleres de dereitos. Que pasaba que as mulleres conservadoras a altura do ano 83 ou durante toda a Segunda República? Bueno, creo que durante todas estas jornadas estivo bastante clara a idea dese, digamos, pseudo-machismo, ou se queredes chamarlo incluso machismo, directamente, que impera en boa parte das estruturas políticas e estruturas sociais de España e de Galicia. Do que ven de falar Eliseo, o que vou falar agora, hai un punto de partida totalmente distinto. O que ven de falar de Eliseo é unha loita por consecucións concretas, basicamente no mundo do traballo. Do que veño a falar eu é dunha sociedade distinta, dunha sociedade que perde poder e que quere reconstruílo. Que quere reconstruílo, ademais, con todos os medios ao seu alcance. É unha sociedade na que están as mulleres, a sociedade conservadora, que a altura do ano 30-31 está prácticamente, como diríamos hoxe en día, ao mellor unha licencia, xoqueada. É dicir, está absolutamente sen saber o rumbo que tomar. E a reconstrucción dese movimento, desa relación do conservadorismo coa política, procede tamén, como non, da Iglesia. A Iglesia falaba tamén anteriormente Eliseo desa influencia eclesiástica como retardo a hora da organización. E, sin embargo, no caso das mulleres conservadoras iso non acontece. A Iglesia, como acontece no caso das organizacións masculinas, tamén no caso das organizacións femininas conservadoras, é, digamos, a principal impulsora con moito de toda esa rede. A rede eclesiástica é, sin dúbida ninguna, a rede social dependente da Iglesia, é, sin dúbida ninguna, a rede na que se crea esas novas organizacións conservadoras femeninas. Por lo tanto, os valores que se van a difundir dese partido católico novo van a ser a familia, a religión, os fillos, o respeto á figura do home, etc. É dicir, todo ese tipo de valores que, por certo, rematarei, ademais, tamén explicando esos valores, porque creo que son fundamentais para entender a cultura do franquismo. A cultura do franquismo non se entende precisamente na muller, senón é a través da creación desta intervención, deste modelo de intervención das mulleres en política. A principal rede que monta as mulleres conservadoras, as mulleres políticas conservadoras durante a Segunda República é, sin dúbida, a Acción Católica Femenina. É dicir, unha organización dependente exclusivamente da Iglesia, no mesmo caso que a Acción Católica Masculina, e que ten o seu núcleo un elemento, ademais, moi importante neste pensamento, na familia. Vamos a toparnos dentro de todas estas organizacións conservadoras, aínda que estén divididas, aínda que existan organizacións masculinas, organizacións femeninas, organizacións juvenis, toda a estrutura familiar. É dicir, o pai está na organización masculina, a nai está na organización femenina e os fillos están ou en Masjab ou en organizacións juvenis dependentes. É dicir, a familia é o núcleo, non é a persoa, é a familia. E, polo tanto, cando aparece un discurso laicista, como acontece no caso do ano 31-33 posteriormente, ese discurso laicista é moi importante considerarlo que se entende como unha agresión non política, senón como unha agresión persoal. A política non existe, é dicir, o conceito político, digamos, liberal, burgués, etc., máis clásico da democracia liberal, non existe neste momento no pensamento conservador ou en escasa medida, moi escasa medida. E, por lo tanto, cando esa política liberal, hai unha determinada opción, e entra, digamos, neses anos, enténdese como unha agresión á familia, enténdese como unha agresión á persoa, ao propio individuo, non como unha defensa de determinados valores dos un lado, dos do outro, non enténdese. Por tanto, eu creo que isto é fundamental para entender esta reactivación tan forte, porque non se sentían agarridos únicamente a xerarquía eclesiástica, é dicir, non era que o Pazo de Xendides estivera ameazado, nin que a Iglesia de Santiago de Compostela estivera ameazada, senón a súa propia conciencia individual. É dicir, o discurso é a defensa dos propios valores individuais transformados en políticos, porque necesitan transformarse en política a altura deses anos para defender eses valores.
necesita transformación política. E tamén as mulleres xogaban un papel decisivo. Por qué? Porque para a dereita as mulleres xogan un papel decisivo entre outras cuestións porque a partir do ano 31 hai o censo electoral replícase. E, por lo tanto, esas novas eleccións que acontecerán no 33, como poderán acontecer máis tarde, vai haber un novo mercado de votos absolutamente sen coñecer. É un novo xito de mercado político, indudablemente, a muller. E a dereita vai nese proceso de reconstrucción total, desa posición de saída que xa comentamos outro día, moi feble, vai, dentro dos seus objetivos políticos, tentar a afiliación da muller, presentar a muller un discurso no que ademais van picar, para entendernos, os sectores de esquerda, presentar a muller como un elemento cautivo da lei, como un elemento cautivo das sacristías, e van picar os sectores de esquerda da lei. Hai que dicir que, ademais, bueno, hai moitas organizacións femininas da dereita, é dicir, tradicionalismo, falange, Renovación Española, teñen organizacións femininas. Agora ben, son minoritarias, moi minoritarias internamente. O gran paso, a organización, o partido político que deu o gran paso organizativo no ámbito das mulleres conservadoras foi, sin dúbida, a CEDA, a Unión Regional de Derechas Humanas. Sin dúbida. Vou tentar explicar un poquinho por arriba, en pouco tempo, como se constituye isto, como é o proceso de saída desa reconstrucción, desa construcción de novo, non de reconstrucción do movimento feminino. É moi importante considerar unha cuestión. Fixados, a CEDA, a URD, é o primeiro partido político que estructura políticamente cun fin político e firme as mulleres. Nin o sindicalista, nin tampouco o republicanismo burgués, que despois comentará Carlos, estructura de unha maneira tan sólida e con tanta fortaleza as mulleres no seu partido. Por qué? Entre outras cousas, por isto que vos comentaba antes, porque o seu núcleo non son as persoas, é a familia. E se o marido está na acción católica masculina, ela ten que estar na acción católica femenina. E se o marido está na Unión Regional de Derechas, ela, potencialmente, pode estar, non tanto como os homens, como falábamos antes, pero evidentemente está nesas organizacións políticas tamén. Porque se entende como un valor individual, non de defensa dunha política determinada, dun discurso político determinado, senón como unha versión individual. E, por lo tanto, hai que salientar isto. Son realmente os primeiros que mobilizan de xeito organizado, non como falábamos anteriormente, e de xeito forte as mulleres nun discurso claro político. De feito, hai algunhas teses bastante recentes, un par de anos por aquí, sobre todo dunha profesora, a mesmo da Laguna, que plantexa que esta reconstrucción das organizacións conservadoras femininas pode ser vista incluso como unha adaptación do sufraxismo e como unha adaptación do movimento feminista. Non é unha idea transcabellada, a altura dos anos da República. Eu non son desa idea, para decir, pero, sin embargo, que esa idea de que a muller se ten que organizar adaptada ao discurso religioso católico, evidentemente, funciona. É dicir, que a muller ten que ser un agente político, funciona. Moitas destas mulleres que estaban aquí, que, como decía Eliseo, falaban nos mítines, tamén falarán, evidentemente, nas organizacións republicanas, pois aquí estas mulleres que falaban tamén defendían ese discurso. Un discurso adaptado ao discurso da Igrexa, evidentemente, da familia, etc. Pero o discurso da intervención da muller en política. E algunhas delas, por certo, do ámbito galego, con bastante trascendencia, incluso no ámbito do Estado. Por exemplo, a organización, bueno, xa o comentaré máis adiante, pero a principal organización que se crea en Galicia, en Lugo, por exemplo, a primeira organización da URD non é masculina, a primeira organización que se crea, que se difunde, vai a ser a agrupación femenina lucense, dirixida por Mercedes Sánchez Arrieta, irmán dun dos dirixentes, Luis Sánchez Arrieta, dos sindicatos católico-agrarios que a partir do 32 tamén entrarán e desenvolverán esa presidencia. Ben, que quere dar? Mercedes Sánchez Arrieta xogará despois un papel decisivo, incluso na constitución da propia CEDA. Vai ser, perdón, iba a decir o único representante galego, pero non, hai dous representantes galegos, Carlos Ruiz de Castillo e ela, Mercedes Sánchez Arrieta, ela, posta evidentemente no ámbito da muller, familia, etc. Pero é a única muller, unha das poucas mulleres que están nas mesas das ponencias da Constitución da CEDA. É dicir, a importancia é importante, é relevante.
Ben, cando se crean? Bueno, se crean neste ámbito de reconstrucción. Eu vou tentar ser o máis, porque se eu son o moderador da mesa, teria que cumplir o máis estrictamente posible con o tempo. Entón, vamos a ver, hai unha necesidade de xenerar asociacións. E, por lo tanto, a maioría das asociacións femeninas son mixtas. É dicir, boa parte das asociacións femeninas non son exclusivamente femeninas. Ainda que se presente como tais, aparecen homes, en escasa medida, en minoría, pero aparecen homes. Por qué? Porque necesitas, nese proceso entre 31 e 33, nese proceso de reconstrucción da dereita, necesitas crear asociacións, necesitas dar unha imaxe, pero por dentro hai que buscar afiliados masculinos. Non se pode buscar femeninos porque non os hai. Realmente, na directiva, os cargos son idénticos aos das masculinas, as organizacións femeninas, e funcionaba realmente, executivamente, un consello técnico asesor con maioría masculina antes que femenina. Ben, non teñen xeralmente locais en propiedade ou ben comparte coa masculina, non por xeral, tamén hai intervencións enderezos de casas particulares e tamén hai, sobre todo, tamén enderezos de parroquias nas agrupacións femeninas. Hai unha relación persoal e financiera moi notable con a Acción Católica. Xa digo, boa parte deles proceden dos ámbitos da Acción Católica, proceden dos ámbitos das catequeses parroquias. Agora, hai que decir que tampouco lle alleo a constitución por organizacións juvenis. É curioso, Galicia é unha das poucas zonas do Estado onde as organizacións da FEDA femeninas teñen organizacións juvenis, moi pouquinhos casos. Pode ser Valencia, é dicir, son aquelas zonas onde teñen unha estrutura moito máis firme, moito máis consolidada. E no caso de Galicia hai 4 agrupacións femeninas nas capital e hai unha relación tamén con sindicatos católico-agrarios. E para rematar, decir, xa presento o seguinte ponente, tres cuestións. Tres cuestións que creo que son fundamentais, sobre todo no seu desenvolvemento. Cal vai ser a súa influencia posterior? Eu creo que isto é un espazo aínda non traballado historiográficamente, moito. Comenzan a aparecer cousas nestes últimos anos, ademais maioritariamente feito por mulleres, certo, mas comenzan a aparecer cousas. Por exemplo, hai unha primeira, eu creo que unha das grandes influencias vai ser a consideración da muller dende esa perspectiva católica tradicional para os homes. Isto vai a ser unha ventaxa, entre comillas, por exemplo, en determinados ámbitos. Por exemplo, no ámbito que xa comenzaba a falar tamén en seu, no ámbito da represión, que xa comentei tamén os homes. Os homes, os primeiros homes do franquismo, prácticamente ata a extensión das redes de enlace do maquis, da guerrilla, non consideran a muller como un obxecto político ao igual nivel que o homem. E, por lo tanto, a represión ten, evidentemente, un número, a represión física, é dicir, a represión clásica, ten un número moito menor nas mulleres que nos homes, 5%, aproximadamente 5, 7%, 90 e pico por cento homes. Agora ben, a represión física, a represión psicolóxica, a represión mental, a represión das mentalidades, a represión da comunidade interna, moito maior, xógase dun xeito moito maior nas mulleres que nos homes, precisamente porque as mulleres naqueles anos están precisamente nun aspecto de vida cotidiana no que os homes non están, digamos, están nun espacios de sociabilidade moi distintos das mulleres, ou bastante distintos. En segundo lugar, non é posible entender isto, por exemplo, a sección femenina, o impacto da sección femenina, os seus valores expandidos e a súa estructuración sen ter en conta esta organización política femenina. A CEDA que lle deu é a posibilidade, sen caer na posición de Inmaculada Blasco, o que lle deu é un papel político, que funcionaba moito máis a nivel de imaxe, como funcionou na cuestión da sección femenina. Pero, sin embargo, lle deu un papel político directo, que creo que é de comentar. Traballo de beneficencia, asistencia social, escolas nocturnas, todas esas actividades xa estaban feitas, xa se facían a través das organizacións femeninas do goberno. Por exemplo, quenes se encargan de elaborar o censo electoral, de relaborar o censo electoral, son as mulleres, actual no 33, no 32, van en parellas, casa por casa, nas cidades, especialmente, para ver cantos hai, etc., para preparar as súas próximas eleccións. É dicir, ese papel político está presente neses primeiros 5 anos. E, en terceiro lugar, xa para rematar os valores.
Eses valores do franquismo evidente cara a muller, da responsabilidade cara a familia, do retraimento familiar, da reducción do espazo da familia, do espazo público a un espazo interior, a un espazo de sociabilidade maioritariamente na familia. Esos son valores do franquismo, pero son valores que se traspasan maioritariamente a través da muller, que teñen o seu inicio precisamente neses anos. Nos anos nos que a muller, entendo que no ámbito da dereita, comezou a xogar un papel político relevante. Eu remato, doulle a palabra ao meu compañeiro de mesa, Carlos Castro. Moi bons días. Hai 3 anos, máis ou menos, o profesor Emilio Grandío, na Eliseo, que aconteceu mesmo, que coordinaba un volumen, que ao final se publicou co título de República Republicanos en Galicia, me encargou que me ocupase dunha parte que era Muller e República. Eu, en principio, cando me comentou, estaba encantado da vida, era un tema que tiña xa moi avanzado, traballado, incluso cousas publicadas. Pero a miña desagradable sorpresa foi que le dixo, no, pero non son a Segunda República, dende principios do século XIX. Ao contrario dos republicanos, a principios do século XIX. O caso é que, bueno, aquela investigación viu a luz, co título de Muller e Repúblicas, xerencia tamén de Emilio, e foi facendo un percorrido polas masonas, as librepensadoras, o feminismo social, o movimento obreiro, até chegar á época que agora nos ocupa, que é a da Segunda República. Antes, Eliseo comentaba, dentro do movimento obreiro, había sindicatos con unha forte presencia de mulleres, fundamentalmente nas fábricas, nas que estas eran o elemento mayoritario, ainda que tamén destaca, lógicamente, como decía él, e nos sorprende, que en moitos casos foran os homens os que dirixiran eses sindicatos. E no caso dos partidos políticos pasará algo moi semellante. Hai unha presencia da muller nos partidos políticos, agora faremos un pequeno percorrido por elas, pero temos que ter en conta que a situación que vivimos hoxe na actualidade, no que unha muller é vicepresidenta do goberno, no que outro foi presidenta das Cortes, hai presidentes de comunidades autónomas, diputadas, ministras, conselleiras, dirigentes políticas, sociais, é froito precisamente do labor destas escasas pioneiras que nesa época foron quen de dar un paso máis adiante e ingresar no que é un partido político. Porque se ben estar afiliado a un sindicato, de certa maneira era algo máis cómodo, tiña relación con a túa profesión, era o resto das túas compañeiras, e dar un paso e militar un partido político era bastante salientable. De aí que, aparte do caso máis organizado, que decía Emilio, curiosamente, que as mulleres pertenecentes no caso de Galicia, a Unión Regional de Dereitas, chamada posteriormente CEDA, sexan pequenas pinceladas que son as que a continuación irei un pouco relatando. E como xa hai tamén algún tempo que preparei este traballo e en previsión de que a memoria me falla, porque últimamente, xa les comentaba, son un historiador promiscuo en novo sentido e pico en todos os períodos históricos, como nestes últimos 2 anos estive casi sempre viaxando pola Idade Media, volver agora á época da Segunda República sin retomar o que escribín hai 2 anos, pois me sería un pouco máis complicado. Pero, como decía, se constata a participación testimonial de mulleres nas directivas dos partidos políticos. Non hai que esquecer que no Estado español as mulleres votan por primeira vez nas eleccións xerais de 1933, que é o período no que se centran estas jornadas. Carmen Pérez Pais, unha investigadora galega, afirma que as mulleres non ocuparon ningún cargo de responsabilidade nas organizacións patronais nin nas profesionais, agás no ensino, senón solamente vocalías en entidades como a Asociación de Amigos da URSS en Vigo, a Liga Española dos Dereitos do Home en Vigo, Vanguardia Pedagóxica na Coruña ou Izquierda Republicana Anticlerical tamén na Coruña. A participación das mulleres como candidatas ás eleccións é minúscula. Eu coñezo 3 casos, agora aparece unha concelleira máis neste libro que tamén faz un pequeno prólogo de Gonzalo Arios, os concellos de Pontevedra, pero que eu encontrara, non sei, pode haber alguna máis, era a Concepción Alfaya López, mestra que se presenta para a Alianza Republicana
nas eleccións de xuño de 31 por Pontevedra, provincia pola que se presenta tamén a María Figueroa polo Partido Comunista nas xerais de novembro de 33 e a republicana conservadora Xulia Becerra Molvar nas xerais de febreiro de 36. Non sei se hai algún caso máis, pero en todo caso serían contadas as mulleres que aparecen nas candidaturas dos diversos partidos políticos ao longo das tres eleccións celebradas durante a Segunda República. Si encontramos que, por exemplo, que hai mulleres que forman parte das mesas electorais como presidentas ou presidentas suplentes, por exemplo, vendo a composición das mesas nas eleccións xerais de febreiro do 36 en Lugo. Como concelleiras, encontramos a mestra Gabriela Nieto no Concello de Lugués de Rábade, María Díaz Fernández no de Cervo, no de Boiro na época do Frente Popular o socialista Brígida Núñez, e tamén vin agora no libro este citado unha muller, creo que incluso alcaldesa nun dos concellos pequenos da Cañiza, pequenos de Pontevedra. Pero, en calquer caso, como podes ver, eran falas contadas. Polo que respecta á orientación política, o Partido Galeguista, que saibamos, só constitui un grupo femenino en Ourense que en 1936 publica un manifesto dirixido ás mulleres co gallo da campaña do plebiscito do Estatuto, aínda que había mulleres afiliadas en varias localidades. Na Coruña, por exemplo, formaría parte do seu comité local Amparo López Geán, que a súa vez era presidenta da Agrupación Republicana Femenina e que tamén formará parte do comité executivo do Partido Galeguista en Barcelona durante a guerra, e que para o voso interés, porque ten relación con Carral, é a nai de Francisco Xavier Almajar, un dos alcaldes de Carral polo Partido Socialista na época democrática. E un precedente tamén sería o grupo femenino da Irmandade da Fala da Coruña, pero neste momento a Irmandade tiña un componente máis sociocultural que político. En todo caso, por exemplo, en 1918, a Asamblea Nacionalista de Lugo das Irmandades recoñecía no seu articulado a igualdade de dereitos para as mulleres. O Partido Republicano Radical, un dos partidos máis importantes do período republicano, xa existente anteriormente, terá unha agrupación femenina en Vigo. O Partido Republicano Radical Demócrata, que é unha escisión do mesmo, no que estaría, por exemplo, o pai de Francisco Javier Almajar, César Almajar, e do cal nacería despois, no finais do 34, 35, a Unión Republicana, pois tamén tiña algunhas afiliadas nalgúnas localidades e, por exemplo, no C, que se conserva un listado de afiliados, pois aparecen tamén afiliados de ambos sexos. O Partido Republicano Radical Socialista, un partido curioso, porque tuvo moitísima importancia a comezos da República, digamos, era un partido socialista burgués, moi esquerdista dentro do que sería a burguesía, que tamén posteriormente se extinguiría, e unha parte delas contribuiría a fundar a izquierda republicana, pois dispuxo dunha agrupación de mulleres na cidade de Pontevedra, e algunha muller membro deste partido, como por exemplo a labrega Josefa Barcia, pois aparece en Lugo como directiva da agrupación do partido no Concello de Trabado. No ano 33 fan tamén un importante esforzo pedindo ás mulleres que participen, que exerzan o seu dereito ao sufragio e fan campañas con textos como "Votad a la República, si no queréis hombres sin tierra, hogares sin pan e hijos sin escuela. La democracia ampara el derecho de la fe en el templo y en el hogar, pero non permitiría que se arranque el crucifijo del altar para convertirlo, profanándolo en instrumento de humanas ambiciones", que é curiosamente o contrario do que pretendían as mulleres da URD, é dicir, o crucifijo se convertirse precisamente en un instrumento político. Unha extensión deste Partido Radical Socialista, ou Radical Socialista Independente, contará tamén a Coruña con unha muller, Trinidad Villalón, membro da Agrupación Republicana Femenina, da que logo daré unhas pinceladas, como vocal no seu comité local en xaneiro do ano 34. E eu me supoño que tamén debía formar parte da executiva local do Partido Radical Socialista con actividade. Un dos grupos que sí que teve unha agrupación importante foi Izquierda Republicana. Xa a principios da República, un dos grupos que forman a Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, como digo, confluirá no ano 35, se non me falla, coa Orga, con outros grupos no que logo se Izquierda Republicana, o Partido
órgano republicano burgués máis importante na época da Fronte Popular, pois a Acción Republicana tiña un grupo femenino na Coruña a comezos da República. E tamén, o 18 de marzo do 36, se constitui oficialmente na Coruña a sección femenina de Izquierda Republicana. Ainda que xa con anterioridade vemos a mulleres de Izquierda Republicana desenvolvendo na cidade da Coruña labores pois como apoios aos nenos orfos de Asturias, participando no comité organizador da Semana del Niño, etc. E tamén, no que eran as xuventudes de Izquierda Republicana da cidade, tamén encontramos a dúas mulleres, a América Muñiz e Carmen Ginés como vocais. Dentro do que sería o republicanismo máis xenérico, xa no ano 1904 se funda na Coruña a Juventud Republicana, que na época da Segunda República ten, polo menos nos seus comités, a dúas mulleres, Matilde Muñoz e Joaquina Conde, que aparecen tamén, curiosamente, estas dúas mozas participando en mítines. E en xuntas directivas posteriores, no período 34-36, encontramos como tesoreira da entidade a Matilde Núñez e a María Mosquera como vocal. En calquer caso, en que sexan poucas, polo menos, constatamos que sí que hai unha presencia femenina dentro das xuntas directivas, non como presidentes, non como vicepresidentas, pero sí ocupando postos nesta directiva. No que respecta ao Partido Comunista de España, como na maioría das forzas políticas galegas do momento, a presencia da muller no PC era cativa. Na Coruña, algunhas delas estaban relacionadas co grupo de teatro La Dínamo, e tamén nesta cidade encontramos en novembro do 35, representando o PC no comité organizador na Semana del Niño, a Enriqueta Iglesias, e parece tamén que houve un grupo de xuventudes comunistas femeninas na cidade. Por terras de Curtis, sobranceia a figura de Isabel Ríos, cofundadora dunha célula que pertencían outras 6 mulleres, e na provincia de Lugo destacará a figura de Enriqueta Otero, que ainda vivirá bastantes anos logo de moitas peripecias xa publicadas tamén en libro. Na provincia de Ourense aparecen figuras como Enriqueta, compañeira de Benigno Álvarez, un dos dirixentes do partido nesta provincia, que intervén en mítines na campaña das Xerais do ano 33. Na zona de Valdeorras nos encontramos tamén a Milagros Teixeira, que colabora cos comunistas, na cidade de Ourense era unha activa militante Jesús Prado, e tamén simpatizaba co comunismo a compañera do médico Antonio Carnicero Maruxa. Outro caso interesante é o do Partido Socialista Obrero Español. Xa no ano 4, en 1904, se funda en Bilbao o primeiro grupo femenino socialista. É dicir, a tradición xa é bastante antiga. Na cidade de Ferrol, esta entidade nace no ano 1919 co obxecto de formar a muller para o exercicio dos seus dereitos e práctica dos seus deberes sociais, presidindo o grupo Matilde Leira. Un anos despois, encontrámonos a propagandista socialista Virginia González dando mites na Coruña e Ferrol. No ano 20 coñecemos que o concelleiro socialista electo Antonio Bello dá unha conferencia das mulleres que constituen o grupo, ou que este xa se está reunindo con representante. Disolto durante a ditadura de Primo de Rivera, volve coa República en maio de 1931, aparece presidido por Toribia Iriarte, e parece tamén que fundou o grupo unha biblioteca proletaria. No Congreso da Federación Provincial de Colectividades Socialistas da Coruña, celebrado en Betanzos en novembro do ano 31, participa este grupo femenino con 51 afiliadas. Nos pode parecer igual un número escaso, pero non é cando, se facemos unha comparación, a Agrupación Socialista de Ferrol, que era máis importante, tiña 130 afiliados, outros tantos a da Coruña, 50 a de Santiago e 46 a de Betanzos. É dicir, o Grupo Socialista Femenino de Ferrol tiña máis afiliadas que a Agrupación Socialista de Santiago ou a de Betanzos. No ano 33, a comezos do 33, o PSOE fará unha campaña agrario socialista na que vemos participando como oradora a mestra de Miño e tamén militante socialista María Vázquez, que participan en actos en redes, en FENE e outras empresas ou que existen obreras da fábrica do textil que se tamén mencionara antes que Eliseo. María Vázquez, por certo, tamén será represaliada despois no 36. A represión desatada polo fracaso da Revolución de Outubro do 34 provocará a ilegalización das organizacións obreiras que será levantada en abril do 35. En Ferrol, a campaña do grupo femenino, así como da Agrupación Socialista ou da Asociación Obrera da Construcción Naval, irá encaminhada a solidaridade cos presos
a través de axudas económicas ás súas familias, creándose comités pro-presos, etc. E tamén en Vigo vemos como hai mulleres socialistas, entre elas diputadas como a diputada por Granada María de Lejárrega, que participan en multitudinarios mítines pedindo tamén a amnistía e liberación dos presos. No que respecta a cidade da Coruña, no 35 encontramos a Elvira Pazos como vocal do comité local desta agrupación socialista e tamén algunhas destas dirigentes obreras, como a citada María Santos, mestra socialista, participan en mítines contra a guerra, ou tamén está no comité organizador da citada Semana del Niño. Nas eleccións de febrero 36, mulleres socialistas como Pilar Durán ou Carmen Naya Mariñas participan en mítines en Santa Cruz, en Orbé, en Callón, en Sorrizo, en Arteixo ou en Pontedeume, outra socialista, María Abella, que tamén será asesinada no 36. E tamén, curiosamente, na prensa socialista galega nos encontramos en numerosas ocasións colaboracións, artigos de mulleres. Tanto non vou a citar agora os nomes, pero sí, por exemplo, no periódico Renovación de Ponteareas, en la Acción Socialista da Coruña, en la lucha do povo da Coruña, ou en el momento de vivir. Esta sería un pouco a panorámica da participación de mulleres dunha maneira activa, como directivas ou como oradoras nos partidos políticos. Pero hai outras entidades socioculturais que tamén bordean o que serían os fins políticos. E irei simplemente agora relacionándoos un pouco por riba, porque tamén nos encontramos participando moitas destas mulleres que militan nestes partidos políticos. Unha delas é Socorro Rojo Internacional, unha de cuxas líderes máis destacadas foi a viguesa Placeres Castellanos PAN, se acaba agora precisamente de publicar na nosa terra unha biografía delas, unha muller tamén que forma parte da Liga dos Dereitos do Home, que tamén aparece como militante da Agrupación Socialista de Vigo e que logo durante a Guerra Civil, xa no bando republicano, pois tamén encontramos escrito en prensa antifranquista, pasa diversas peripecias no exilio e regresará despois a Vigo moitísimos anos despois. No caso coruñés tamén encontramos que hai mulleres como Josefa de la Puente, que representa a Socorro Rojo Internacional no citado comité de la Semana del Niño. Outra entidade de nome tamén moi curioso é a Agrupación de Mujeres contra a Guerra e el Fascio, que estaba apoiada polo PC e por Izquierda Republicana fundamentalmente, aínda que tamén participan nela mulleres socialistas, e que contou con grupos en varias cidades como Vigo, A Coruña, Ferrol, Ourense ou Porriño. Organizan en Vigo o Día Internacional da Muller en marzo do 36, organizan diversos mítines, manifestacións, etc. Parece ser que tamén era membro da directiva desta organización Urania Mella, a filla de Ricardo Mella, un dos célebres dirixentes e teóricos do anarquismo galego. No grupo Ferrolán tamén se coñece a directiva desta entidade e sabemos que tiña a súa sede no Centro Obreiro, onde tamén radicaba a do UGT. Outra entidade que dura uns meses, pero moi interesante, é a Liga Internacional de Mujeres Ibéricas e Hispanoamericana e Cruzada de Mujeres Españolas. O nome é longo porque procede da fusión de dúas entidades, a Liga Internacional de Mujeres Ibéricas e Hispanoamericanas, que como o seu propio nome indica era internacional, agrupaba mulleres de todo o mundo, nomeadamente de España e Hispanoamérica, e a Cruzada de Mujeres Españolas que se fundara en España. Non vou a insistir demasiado nela porque supoño que outro día Carmen Domingo, non sei que non estive presente, falaría un pouco dos precedentes asociativos que logo levarán a todas estas campañas a prol do voto femenino, pero digamos forma parte esta entidade dun numeroso grupo de pioneiras, Supremo Consejo Feminista, Junta Universitaria Feminista, Asociación de Mujeres Españolas, Liceo Club, la Cruzada de Mujeres Españolas, Unión Republicana Femenina, etc. Todo un grupo de mulleres que a partir do ano 18 se van organizando en España e que moitas delas, dentro dos seus fins, lógicamente estaban a reivindicación dos dereitos femeninos, entre eles o do voto. Esta agrupación, esta liga, organizará na
Coruña diversas actividades tamén de concienciación feminista, conferencias, cursillos, etc. E un tempo despois, no ano xa a finais do 32, nace, principios do 83, nace na Coruña a agrupación a la Tercera República, ou digo, a agrupación republicana femenina. Non pensedes que é un lapsus, que un dos dirigentes da agrupación a la Tercera República era o marido dunha das presidentes da agrupación republicana femenina, que, sobre todo, prácticamente en todo o período hasta o 36, foi a citada Amparo López Geán, unha muller nacida en Vilaboa, en Culleredo, que, bueno, tenía unha peripecia tamén moi interesante, que morrería no exilio en Monreal. A agrupación republicana femenina fixo numerosos actos tamén, desde cursos para a formación de mulleres, conferencias, mítines, charlas de médicos, etc. Pero que nos interesa no que é a parte política é que tamén elas se encargaron de xestionar ese control das litas electorais, facendo chamamentos para que a xente confirmara que estaba nas eleccións, pedindo voto nos mítines, etc. O que levará, por exemplo, no ano 33, nunha visita posterior que fixo Casares Quiroga ao seu local, o ano 33, como xa se sabe, acabase o bienio reformista, socialista, e empeza o bienio negro, co goberno das dereitas do Partido Radical e da CEDA. Pois Casares Quiroga, nun acto que fai con elas, lles di que oxalá os partidos políticos, os homens, houberan tido esa visión unitaria que tiveran as mulleres nesa campaña política, porque quizáis os resultados electorais houvesen sido outros. Este tipo de actividade continuará tamén, farán outro importante esforzo no ano 36, e non é de extrañar, por exemplo, que os periódicos conservadores católicos como o Ideal Galego, consciente da influencia xa tamén que a Liga, antes a Internacional de Mujeres Ibéricas e posteriormente a Agrupación Republicana pudesen exercer as mulleres, digan que toda mujer católica que gosea de corazón non debe manchar o seu timbre de católica figurando nas listas da Liga Internacional de Mujeres. O Ideal Galego, lóxicamente, é un dos portavoces, digamos, publicísticos destas organizacións que mencionaba aquí. Pola tribuna da Liga pasaron políticos como Alfredo Somoza, Luis Freire, médicos como Herbada, como Búa Calou, socialistas e diputados como Manuel Cuervo, Manuel Montero, María Vázquez, etc. Hai outras entidades tamén de tipo femenino, neste caso de carácter benéfico e independentes, que funcionan na República, como pode ser o Patronato Femenino de Ferrol, que na Folga Xeral de Maio do 32 en Ferrol ofrece comidas a moi baixo precio para os obreiros das necesidades. A citada Agrupación Republicana Femenina na Coruña, que realmente ten unha longa trayectoria, pero, bueno, en principio está publicada, tampouco é cuestión de extendernos. A Asociación Benéfico Femenina Mariana Pineda, que se constitúe na Coruña nos primeiros días do 33 e que máis tarde cambiará o seu nome polo de Concepción Arenal. Tamén organiza diversas conferencias. En Lugo, xa citou antes Emilio, a Agrupación Femenina Lucense, non é exactamente nese momento que se constitui un partido político, é unha agrupación femenina, pero lógicamente de carácter conservador, e tamén nesa cidade funcionará despois o Centro de Juventud Femenina Lucense de Acción Católica. E por último, hai outra entidade na que hai homens e mulleres, tamén creada na Coruña, que é a Asociación Concepción Arenal para a Protección e Rehabilitación del Preso, na que está formando parte da súa directiva, incluso é presidente entre o ano 31 e 33, María Barbeto Cerviño, unha muller moi avanzada tamén á súa época, que tamén sufriu unha proscripción do seu labor educativo, foi depurada, expulsada tamén do exilio. Para que vos faga a súa idea, María Barbeto era directora do Colexio Eusebio da Guarda, que está na Plaza Pontevedra, no lado deste instituto, no outro Colexio da Guarda, e era foi unha das introductoras dos métodos máis avanzados pedagóxicamente que xa a principios do século se estaban implantando no mundo.
En calquera caso, ainda que estas mulleres sexan poucas, sí constatamos que hai un proceso no cal se van pouco a pouco introducindo en todas as organizacións políticas e realmente, ainda que sexan poucas e os seus pasos fosen pequenos, sin elas e sin outras que as precederon non poderíamos entender a realidade actual. Na historia non se dan as grandes... as cousas non nacen por xeración espontánea, todo ten unha explicación, hai unha historia de curta duración, hai unha historia de longa duración. E gracias a estas pioneiras, que repito e concluo, hoxe, afortunadamente, desgraciadamente sigamos vendo episodios de asesinatos, de violencia de xénero, máis das veces debidas, porque a historia de longa duración aquí nos di que as mentalidades cambian máis lentamente que a veces as circunstancias, as accións políticas. Pero en calquera caso, se fixéramos unha viaxe, chegáramos á época da República, xa non digo antes, e vemos a sociedade actual de agora, dende logo o papel da muller, o cambio é espectacular. Sí, todavía queda moito máis que facer, lógicamente, e neso tamén homens e mulleres, creo que afortunadamente cada vez máis están traballando. E nada máis, en todo caso, se despois xurdir alguna oportunidade de comentar algún tema, pois falaré. Bueno, agradecemos a intervención de Carlos Pereira. Non sei se hai alguna pregunta. Sí, a mesa redonda vai a facer. Non teño aquí tamén. Bueno, sí. Non digo eu, non. Simplemente constatar, vamos, que mesa redonda, Muller e República na Galicia de 1933 e estades tres homes, non? En principio, sin orde, sin tal. E, por exemplo, que é un pouco a contradición que fixo na primeira parte Eliseo Fernández, do tema de que a visibilidade da muller na sociedade, non? Sabemos que a muller é un dos pilares da sociedade e, sin embargo, a súa visibilidade é escasísima. Entón, poñer esa primeira reflexión aí sobre a mesa, o sea, simplemente como unha reflexión de é culpa. O sea, por que será esa circunstancia de que a muller sea un suxeito activo socialmente importantísimo e de sustento da sociedade e non sexa un suxeito activo na súa visibilidade, no seu traballo, o sea, na visibilidade do seu traballo? É por culpa dos homes ou é por culpa das mulleres? Non sei, un pouco comentar eso, non? Reflexionar un pouco de por que esa situación. O sea, por que os homes temos que falar das mulleres? E non son as propias mulleres as que falan das mulleres. Bueno, son reflexións, cada un temos un punto de... Eu, respecto da mesa, a composición da mesa, eu entendo un par de cousas, ou creo entender un par de cousas. Primeira, non hai tantas mulleres historiadoras. En segundo lugar, non hai tampouco tantos especialistas en voto femenino. Por lo tanto, creo que a mesa tenta dar unha pluralidade na perspectiva política das mulleres. Dende logo, ao inicio da mesa, é unha opinión persoal, agora sí que é unha opinión persoal, moi criticable, como sei, non quero botar o meu público femenino en riba, pero eu entendo que os homens que estamos aquí nesta mesa, como homes, somos especialistas en un determinado tema, independentemente de que seamos mulleres ou non, e independente tamén de discriminación positiva. É dicir, eso é outra cousa, non? Entón, bueno, eu creo que na perspectiva de explicar un tema, eso se pode entender ben sen atender a ese tipo de pensamentos. É unha opinión persoal, non? Unha opinión persoal, bueno, un pouco do que monto un pouco a mesa, non? E creo que é así, é dicir, eu, desde logo, de partida, o meu posicionamento foi ese. Pero por un lado, non sei se alguén... Sí, non,
feito incluso neste tema no momento leiro, vese que incluso na Segunda República hai chamamentos a muller, pero a veces incluso se ve chamamentos que son un pouco, eu casi diría insultantes, non? Muller, apoia a lote do teu home, muller, axuda a folga de tal, e apoiando o teu marido, cuidando dos teus fillos. Claro, son, digamos que a muller quedou encasillada nese papel secundario e incluso desde xente que en teoría era un pouco máis avanzada tampouco se integrou un pouco esa mensaxe de igualdade entre homens e mulleres. Incluso xa na Segunda República o feito se decaixa, por exemplo, no anarquismo, grupos de mulleres especificamente femininos, non? O sea, non só compostos por mulleres, senón feministas, non? Que xa reivindican outra cousa, non? Esa igualdade e esa participación e un pouco rachar con eso que había ata agora, esa discriminación. Eu creo que é moi significativo, non? Si xurden é porque no propio sindicalismo non había unha receptividade cara a esas reivindicacións. Eu creo que iso é bastante claro. Simplemente, como adenda, teño un texto aquí para falar desa mentalidade, non? Dos anos da República. É un texto, evidentemente, do Ideal Galego, un chamamento electoral para as eleccións do 36, non para as eleccións do 33. O mundo cambia neses 3 anos, un xeito, o contexto e a percepción do mundo cambia espectacularmente, mas ainda así dice o seguinte: el día 16 votan, además de los hombres, las mujeres españolas, bueno, las santas mujeres españolas, las que han de salvar España. Vuestras mujeres, vuestras madres, vuestras hijas y hermanas, vuestras novias. E cambia, e pon mayúsculas. No deben ir solas, deben ir con hombres, entre admiraciones. ¿Nos habéis entendido? Mujeres de La Coruña. Una gran mujer, gloria de nuestra ciudad, que se llamó María Pita. En la lucha electoral debéis de ser unas heroínas. ¿Nos habéis entendido? Es decir, ese é o chamamento, pero o chamamento, evidentemente, está falando sobre el 36, datas finais ademais, non tiene espacio absoluta. Posiblemente fora un período medio de espacio política. Aí. Bueno, por lo tanto, o discurso é un discurso de todo ou nada, evidente. Pero ainda así, é dicir, ese planteamento, as mulleres sí van a votar, etc., pero cuidado, as mulleres, bueno, ese planteamento é un pouco para frenar un poquinho a idea de ser. Mira, de outra cuestión, é dicir, hai unha cosa que non entendo realmente, non? Por que entran, independentemente das ideas políticas que tuveran as mulleres naquele momento, por que entran, digamos, nesa manipulación, por exemplo, as mulleres de dereita para hacer aquí todos os decides, todos os puestos aquí decides que eran, digamos, que fóramos con máis, estaban organizados, que máis que deron a muller, porque realmente deron a muller pero porque estaban manipulando, ¿no? Es decir, eles manipulaban a muller, por ese concepto de familia que dicías ti, eran uns meros obxectos, non? E, sin embargo, por outro lado, tampouco estaba claro, que tamén lo deixaste claro, tampouco estaba claro que os homens apostaran tanto nin por voto das mulleres, nin de darlle un protagonismo á muller. Eu quero entender por que, ou non sei se estudiaste, eso, por que queda O catolicismo. E se adapta, o discurso adapta perfectamente, é dicir, non hai choque todo o 33, a partir de sí, a partir de empezar outra cuestión, todo o 35, o 36. Pero bueno, logo, que foron considerados como menos obxectos, e que as mulleres daban mítines, e que as mulleres eran alcaldesas, as mulleres eran concelleiras. Pouco, evidentemente, a intervención da muller en política, e tamén escasa, como sabimos no ámbito político, non? Pero bueno, yo creo que non eran menos obxectos, é dicir, había falamos sempre, que despois de uns 5 anos, digamos, con estabilidade menos, non? Con estabilidade política poder construir cousas, non? 3 gobernos, etc., 3 golpes de Estado, etc., non? Por tanto, vamos, o sea, nese contexto, eu creo que a intervención da muller en política, naquele contexto que son os 30, que tamén comentaba Carlos, bueno, pues deu un salto espectacular, deu un salto espectacular. Sí, bueno. Non estou seguro, non, o mellor é moito decir, pero penso que o problema un pouco era, digamos, o machismo, así, xenericamente falando. O que pasa é que, claro, na esquerda, digamos, dar capacidade da muller de participar en organizacións que teñen certa autonomía
sindicatos e tal, significaba un pouco que a muller tomase un protagonismo moi forte que entrase con reivindicacións e con voz de seu. Entón, eso, incluso nas propias organizacións sindicais, no movimento obreiro, a mellor tamén nos partidos políticos, podía chirriar, o sea, podía crear problemas internos e, de feito, sindicalmente chega a haber voces que decían que a muller era mellor que quedase en casa traballando porque así, digamos que era unha competencia menor no mundo do traballo para o home e porque a muller traballaba máis barato, que era así unha das circunstancias básicas. E, sin embargo, na dereita, eu penso que, como a muller, non son especialistas, non me preparados a mentira, eu creo que como mensaxe, digamos, as organizacións femininas, propiamente era de inferioridade, o de, digamos, o precoñecía, o predominio masculino era, digamos, os escravos organízanse, pero sin cuestionar a súa, digamos, a súa situación como escravos, simplemente para que os escravos traballen mellor, para que sexa. Pois nese caso non había ese conflito. Entón, ao non haber ese conflito, é máis fácil. É unha interpretación sencilla. Non, eu coincido con vos. Incluso, volvo a insistir no que decía antes da historia de curta duración e da longa duración. As mentalidades, o proceso de cambio das mentalidades é moi lento. Vou poñer un exemplo moi actual. Hai un ano e pico, se aproba o matrimonio homosexual. Todo o mundo está pola calle, tranquilo, non hubo certo, a igrexa a nivel social non hubo ninguna movilización, nin grandes escándalos. Realmente creedes que a poboación de hoxe do Estado español, no seu interior, asume eso realmente? Non, eu estou convencido de que non. É un feito político que se avanza un tempo, pero a asunción da mentalidade vai a levar moitos anos. Neste caso, xa comentaba antes que efectivamente, hai moitos chamamentos, non só no momento obrero era igual, anarquista que socialista, o sea, non había ninguna diferencia. Eso, mujer, apoya a tu marido, tal, o sea, o marido era o obrero, era o home que saía a calle, que se manifestaba, que reivindicaba e tal, e ela tiña que estar apoyando, como tiña, non le pidas pan para tus hijos, que é bastante abogado está en la movilización, busca a ti, non? Era o concepto mental do proletariado, como da burguesía, que nese aspecto non hai absolutamente ninguna diferencia, era moi machista. Por iso, que, inda que fosen poucas, que vayan aparecendo mulleres con nomes, apelidos, con un corpo físico na tribuna dun meeting, falando na xunta directiva dun partido político, nunha manifestación, realizando actividades na rúa, é moi importante, porque son pequenos pasos. Imaginade incluso a elas o que lle costaría, probablemente críticas para na casa, ocupándose dos fillos, que están no meeting, ainda pasa agora. Vou poñer outro exemplo. Antes comentabas que estamos aquí tres na mesa. A mesa decía Milo que, efectivamente, historiadoras hai menos, ou as que hai, a mellor, pois tampouco se centraron demasiado neste tema ou abordaron outros aspectos que non son o obxecto destas xornadas, pero que dentro do público está pasando exactamente igual. Hai dúas mulleres, bueno, ti tamén, por falta da organización, pero casi estás con estas, supoño que estarías, serían 3 mulleres e de momento vexo 5 homes. O sea que incluso hoxe hai libertad, en cuanto ao público anunciado, pasa igual. Neste caso, no canal, hai que dedicarlle un esforzo de investigación, pois non coincide, pero da mesma maneira que hai 20 anos narrativa en Galicia se vivían 2 ou 3 mulleres e hoxe hai moitas e moi boas e cada vez hai máis. Segundo a poesía estaba máis equilibrado, na narrativa estaba moi lixo de Queizán, un par delas máis, e hoxe hai moitísimas e moitísimas. E supoño que na investigación tamén, o que pasa que igual, pois moitas das investigadoras e historiadoras, bueno, pois están enfocando ou abordando outro tipo de aspectos, pois que non son mellor tampouco abordamos, non? No meu caso, porque veo interés, porque o primeiro artigo hai 10 anos que publiquei, pois porque a antropología era de Culleredo, pois me interesou unha figura feminina de Culleredo, empecé a investigar sobre ela e chegou pois a
igual non era investigado este tema. A veces, bueno, chegas a historias de investigación, Non era por decir que se había máis técnicas ou menos ou máis estudiadas, eran unha reflexión, xa vos digo. O tema que sacaxe agora, o tema de que o que era a militancia da muller no campo da esquerda e a militancia da muller no campo da dereita, esa diferenciación, eu penso, bueno, estou completamente de acordo co que dicía Eliseo, de que, claro, o sea, é unha cousa que non te plantea contradicións ninguna, que é asumir o teu papel que se estabas asumindo anteriormente e darlle unha nova perspectiva que é apoiar ao teu marido, ao teu esposo, na súa actividade pública. Entón, eso na dereita non supón ningún presuicio. Simplemente, pois, hai que apoiarlos. Aí o que sí quería falar é un pouco máis fondamente do que foi o tema da implicación da Iglesia, non? E o que comentaches ti, que me chocou agora escoitalo, que era o que decíades que a Iglesia sinta atacada as libertades individuais no momento do que a República é unha república laicista. E plantea, pon por diante os dereitos individuais das persoas para ela criticar a República, cando a Iglesia, creo que iso é historia tamén, vamos, o sea, apoia as liberdades individuais cando lle peta, e cando non lle peta, pois non, non? Podía poñer os mesmos argumentos nese momento para criticar a República que agora pode poñer cando se opón ao aborto, que é unha decisión das mulleres, por exemplo. Por que non deixan neste momento isto, non? O sea que a min o que me parece chocante e o que me parece criticable neste aspecto é a idea da Iglesia, o sea, a hipocresía da Iglesia, non? En todos estes temas. Sí, de que, bueno, como vamos os domingos á misa, confesamos e purgamos os nosos pecados, pois que máis dá, e iso pois trae perversión na educación, no lenguaxe, en todo. O sea, eu podo decir hoxe en día que son un gran ecoloxista independentemente de que este facendo todo o contrario. O sea, o primeiro mandamento dos curas que é fai o que eu diga e non o que eu faga, non? Entón, non caen eses erros Non, pero por lo que dixeron todo o tempo aquí, é dicir, a Iglesia, vamos, por lo que se ve foi a organizadora prácticamente de toda a línea de dereitas, de todos os partidos de dereitas, sobre todo a maioría dos partidos de dereitas. Pero non a gran maioría. La mayoritaria sí. Bueno, simplemente para vamos a ver. É unha idea interesante de Alexei. É dicir, é certo, podía ter menos máis encaixe. É dicir, unha participación de unha muller nun posicionamento conservador. É dicir, non un posicionamento de cambio, que a muller ten que cambiar a súa posición, sino que a muller o que ten que defender é o papel do pueblo. E, por lo tanto, bueno, máis doado. Dende esa perspectiva, ben, o que pasa é que para estes sectores conservadores participar na política da República, aínda que fora defendendo os valores sempre tradicionais, é participar na política da República, é participar no sistema que non cree, é participar no sistema de altísimo desprestigio para eles. Por tanto, o que comentaba tamén Carlos, todo o que tuveron, evidentemente, toda esta xente que iba a falar, incluso propagandistas de dereitas, que iban a falar cando ninguén falaba antes. E iban a falar de política. Por moito que disfrazaran, por moito que tal, iban a falar para conseguir deputados, concellais, alcaldes, o que fora. Por tanto, eso sí tiveron. De feito, non afondamos nilo, porque non era o tema, pero é moi curioso, era unha pregunta que tiña para facer tamén, a represión, nese aspecto da represión sobre as mulleres. Cantas mestras hai paseadas? Bastantes, Mestras, tamén mestras, evidentemente, pero mestras. Claro, eu creo que... Por qué? Pois porque xogaban un papel moi directo, porque eran as que falaban en público e decían un posicionamento de cambio.
xa non falo das de dereitos. E tamén houve persoas de dereitos que pudieron estar pasando tempo, é dicir, non pensedes tampouco que a dereita da República era o franquismo, non? É dicir, a posicionamento da dereita da República é un posicionamento bastante estreito, é dicir, do bloque nacional para a dereita. Xeralmente, non? É dicir, logo despois hai un apoio, non explícito, pero hai un apoio. Ben, por lo tanto, creo que nese sentido. Logo, eu creo que o concepto ese da dereita, das mulleres, que non fan política, que fan defensa da familia, defensa que tipo mitacha como libertades individuais, eu creo que o posicionamento non só para as mulleres, sino para todo o espectro político da dereita católica. O discurso católico fai cambiar iso. Entón, esa política non pode ser política. Por que non podemos estar en política? Porque non podemos estar participando nun régimen republicano. Entón, a nivel de discurso, a nivel discursivo, eso cambia. E cambia nun sentido moi mobilizador extremo. É dicir, non están, o que le decía anteriormente, atacando a fachada da igrexa, sino que cando atacan a fachada da igrexa me atacan a min na miña casa. Os meus fillos. Esa é a traslación. Por lo tanto, eso moviliza. É dicir, van os efectos máximos de crispación. Pero non, abonando a Non era que había unha pregunta. Sí. Bueno, é que luego esperas a un tempo. Sí. Estás falando todo. Pero quería fazer unha pregunta concreta sobre 75 anos do voto femenino, porque non ouvido, non se me escapou, non se existiu moito, no papel de mujeres libres da CNT FAI, no decantamento do voto femenino e a mudanza do bienio negro da dereita que estuvo na República hasta febreiro do 36, que o voto femenino foi precisamente o que decantou. Hai uns estudos, que se pode llegar a Federica Monsen e tantas outras, que decantou o voto, a participación, sobre todo chamada por mujeres libres nas eleccións, porque, como é lógico, os anarquistas non participaban nas eleccións. Foi mujeres libres. Aí se me podedes un minutiño, porque esas son as dúas, tampouco vos estar aquí. Pero algunha aclaración sobre ese tema. E outra, isto é de fai 70 e pico de anos, a outra é de onte. Eu onte vi a folga do comercio da Coruña. Non o sei, porque non son sociólogo, pero fixen o meu estudo. Eu calculo que dependencas de comercio, empleadas de comercio, a proporción nas ruas da Coruña das 3.000 persoas que eu estuve ali no medio da manifestación era como mínimo de 51. Isto ven nas fotos, en todos os jornais, etc. Leo, na opinión, primeira página. Non sei se você cata a ver. Oxe, el paro convocado por los empleados. La huelga convocada por los empleados, etcétera, desempleados non existe. Primeira página da opinión, oxe, non peixe nada. Isto é escribir unha carta, a opinión, é dicir, perdona. Primeiro, a maior parte, a meirante parte dos que estaban ali eran encargados. Os homens eran encargados, as mulheres eran traballadores. Ir al campo, ir a los centros comerciales. As mulleres a traballar, os homens encargados. Pois en primeira página, los empleados. A proporción, como se ve na fotografía da opinión, que é unha contradicción, é por lo menos de 51, pero se miramos todos os periódicos é igual. Hai nada. Son comentarios. Home, eu creo que hai diferencias no voto debe ser moi pequena. Primeiro, bueno, na Galiza, Mujeres Libres era unha organización de moi recente creación, porque en 36 se forma. Había esa visualización de mulleres que foron despois de Mujeres Libres como Sebastián Vitales, en a medida que elas participaban e que podían, digamos, animar a xente, as mulleres a participar tamén, pois podían atraer o voto femenino, pero eu creo que primeiro non existe un chamamento explícito nin dos anarquistas, nin dos mulleres libres, por lo tanto, pedido o voto no 36, que seguramente no sotovoce, digamos, sí que pode ser que existira unha consigna de que votase, pero xa digo, como a organización era pequena, explícitamente nos vídeos non había esa petición de voto, eu creo que si houve aportación sería máis ben indirecta máis que directa e, por lo tanto, pequena. Eu que, vamos, quero entender algo da traslación do voto de 2023, non? 2023, quero entender algo. Bueno, desto falouse onte, falouse onte, non? É dicir, non é... Eu sigo insistindo en que iso é un tópico bastante difundido, un tópico que asumían todos
estaba no ano 33 incluso. E boa parte da derrota electoral da esquerda ven precisamente, na minha perspectiva, precisamente por iso que comentaba anteriormente, porque a esquerda pica. É dicir, a esquerda entende que a dereita lle compou o terreno da muller. Por qué? Porque ainda non hai cifras, non hai nada, por moi que as mulleres falen, non hai elementos concretos no que se poden apoiar para decir podemos incidir neste aspecto. Ben, a dereita fixou como un dos seus objetivos políticos do discurso a muller, cousa que a esquerda non fixo. Entre outras cousas porque estaban gobernando, nin a España votou nin se mantiña, nin boa parte dos dirigentes republicanos naquele momento estaban por a labor, no que falábamos dese pseudo-machismo non anterior. Entón, que fai a dereita? Pois utiliza todos os recursos posibles, e un deles é a muller, que ademais non se sabe o que vai pasar. Entón, hai campañas específicas para as mulleres. É dicir, eu teño aquí, por exemplo, algún tipo de panfleto tal que facían as dereitas, enfocado cada muller, pero específica ao seu perfil. Circunstancia que tamén a esquerda poderá facer. Non fixo. Falamos antes da desunión da esquerda, non? De ojalá decía que se retiraba. Bueno, pois sí, entre outras cousas porque a unión das agrupacións femeninas republicanas, entre outras cousas, porque non tiñan poder. E a desunión dos sectores de esquerda era precisamente porque tiñan poder, tiñan que repartir. Entre outras cuestións. Pero bueno, é unha idea, non? Que se entra de debate, non? É que nesa línea era o que quería dicir, o que falou Stone, o que acabo de falar. Cando antes fixen a primeira cuestión, dicir, eu referíame a, mentre que a dereita se estaba organizando as mulleres, esas mulleres que vos falaste de sair, que argumentos daban eses mítines, esas cousas, que argumentos daban para contrarrestar todo o que estaba facendo agora? Ou quedámosle de brazos tal? Porque onte, ficaron ese amigo aquí, falou de Victoria Kent, de Clara Campoamor, pero Victoria Kent, por exemplo, ela non nos explicou aí, claro, ni siquiera ela estaba a favor do voto femenino. Entón, entramos aí nunha cousa de que hasta nin elas, podrían ser que en un momento xa máis progresistas que estaban tal, hasta nin elas o tiñan claro para apoiar eso. Parece ser que, según nos deixou claro Carmen Domingo onte, que quen foi a máxima defensora deso, dentro desas tres persoas que nos falou onte, que foi Victoria Kent, Clara Campoamor e outra máis que non me lembro. Margarita Gel. Margarita Nerke. Pois, parece que Clara Campoamor foi realmente a quitada, pero que as outras dúas, é dicir, que incluso nos puxo aí diapositivas declaracións delas, dicindo que non. Entón, quizás foi eso que fixo fazer máis fortes aos outros. Unha das cousas. Que hasta por ese lado que era máis progresista non tiñan claro, elas. O contexto da muller, eu entendo que o voto da muller, o voto femenino, non é o único para explicar, eso todo os teóricos, para explicar a derrota electoral. En boa parte desa derrota electoral hai moito de falta de autocrítica por parte dos posicionamentos. E incluso de base sólida, é dicir, falamos da lei republicana, parece unha cousa sólida, pero era un goberno provisional cun apoio necesario, o sea, absolutamente necesario do PSOE, que era a forza mayoritaria no Parlamento. Cando o PSOE se vai, o goberno queda nada. Hai unha autocrítica que non se menciona, que comentei eu no xoves, e que creo que hai que facer, por parte incluso tiña que ser feito en aquel momento, tentouse por saída, que era que o posicionamento daqueles que gobernaran, o sea, todo Estado de arriba a baixo, quedara reducido a 5 diputados a Zaña e 6 que se despirou. Claro, iso é unha realidade, é unha derrota absoluta, o sea, estaba falando dos mesmos resultados do Partido Radical en 36, e sempre se fala do Partido Radical. É dicir, bueno, pues esa sensación, esa percepción, eu creo que, o sea, tiña que realizarse unha cuestión de autocrítica enorme de reconstrucción que se fixo, pero claro, detrás da auténtica esquerda que eran os sindicatos, que era a masa votante, a masa votante non votou esa. Bueno, además, bueno, rematar